Queridas veciñas e veciños da provincia de Pontevedra, estamos nestes tempos do Nadal, onde as familias xúntanse, onde os afectos ocupan toda a nosa vida, onde vivimos coas nosas veciñas e veciños en espazos iluminados. Nestes tempos onde vivimos xa tantos meses coa COVID, non podemos perder a ilusión. Temos que manter a ilusión. Somos unha grande provincia de xente maravillosa. E eu vos quero desexar que sexades moi, moi, moi felices e que o 2022 veña cargado de boa vida para todas e para todos nós. Felices festas, sorride moito, abrazade con cuidado e, sobre todo, non perdades a ilusión de vivir xuntas e xuntos en armonía. Bo Nadal.